empezamos así na carretera. A vender así, daquela vendíase menos porque había menos botes. Empezamos eu e máis Concha e máis Rosalía. Sí, sí. Un ano polo carnaval viña un señor con un camión. Entonces quedou nos de vir o viernes de carnaval e non veu. E unha veciña miña quitou-nos aí para casa dunha cuñada. E foi cando ela empezou e atrás dela vin eu. E despois, ríanse de nós, os veciños ríanse de nós, claro. Cando nos vía un conocido, nos dábanos unha... Bueno, non nos iba a dar vergonza. Pero daquela era moita necesidade, meu fillo. Moita necesidade. Canto se rían de nós. Porque isto era unha veixeza, hombre. Unha era unha vergonza. Isto era unha veixeza. Dicían que era unha vergonza vender libros. Pero como lle gustan a todo o mundo, pois non é vergonza ninguna. Este da verdura é un traballo que realmente se valora pouco. É un traballo moi duro. Fixen xa en abril 80 anos. En abril. E vendo o que ves aí. Vendo o mel, vendo as cebolas. Era ti non ves que vendo rojarelos, é malo mel. Hai días que sí, para outros días que non. Moito, non, porque somos moitas a vender. Bo é que, como tamén pola carretera pasa moita xente, tamén pasa, hai moito quen compra, non? Aquí as mulleres, claro, temoslo complicado porque facemos o traballo da casa, temos o da verdura que é moi liante porque aí non se pode apurar, hai que levarlos moi limpios, escollelos, ben escollidos... Vamos a ver. Homens, mulleres somos as que estamos ao frente destas cousas que os homens van traballar. É o frelo que bota a rosa. Entende? Este xa está pasado. Este é que xa pasou, xa se acabou, xa pasa de moda o frelo mesmo. Pero hai moitos que queren este frelo. Este ano se os frelos a 3 euros, perto. Porque os boto outra peste. Eu penso que é da peste de Meirama, da central. Ben por aí abaixo, aquí na canto hai. O campo é toda unha cadena, e ten moito intermediario, entonces cando chega o consumidor, claro, que vai caro. Tiñamos que nós, se houbera unha maneira, pois eso, de que fora máis directo ao consumidor. Ir apañalos á leira, limpalos e preparalos. E preparalos, atalos, e despois lavámoslos ben lavadiños, e puñámoslos na carreta, e despois a xente de paso, se sabe que están á venda para todos.